En esta profesión hai momentos malos, pero tamén hai momentos bons. Eu creo que a sensación, e o vistes vos aí, que che transmite este colectivo de persoas maiores de alegría por algo tan simple, porque realmente tampouco é tanto que lle estamos facendo da semana, pero é suficientemente importante para eles, para que se sintan eles realmente importantes, para que se sintan eles protagonistas, que é do que se trata. Y es que es suficiente con echar un vistazo a sus caras y comprobar de qué manera responden a las actividades que desde el concello se les proponen a lo largo de todo el año. Son sin duda los más agradecidos. Detrás de moitas persoas das que están aquí, pois hai moita soledade, e esa soledade, pois justamente, pois se vai pois ca participación todo o ano durante todas as actividades que lle oferta o Concello de Ourense. Entonces este é un pouco o final de curso, non? Entonces toda unha semana con un montón de cousas para que eles o pasen ben, e realmente iso é o que nos din.